Varios puntos de Lousame están a ser mellorados. A alcaldesa da localidade sinalou que as aldeas do municipio centran as actuacións de mellora das estradas. Varias estradas do concello de Lousame están a ser melloradas, así o afirmou a alcaldesa da localidade, Teresa Villaverde, que anunciou varias actuacións ao longo do municipio. Unha delas estáse a realizar entre Vilacova e Vilarreconco. Actualmente estánse a cometer diferentes melloras en vías municipais, concretamente están dende Vilacova ata Vilar de Reconco. A carretera ten máis percorrido, máis kilómetros, pero vamos a facer o primeiro tramo en aglomerado. En Béxeres, é dicir, dende o límite con Noia ata Béxeres, tamén se está facendo todo o pavimento, que está moi deteriorado, nun primeiro tramo que logo chegará hasta Lesende. Están traballando ali, concretamente se está xa aglomerando. Tamén están a realizarse traballos nas aldeas e nos núcleos con menos poboación de Lousame. Un destes puntos é Pousada, onde están a mellorar a estrada. O goberno local está pendente de ultimar os acordos de expropiación para iniciar a licitación dunha obra en Escavia. Estamos tamén ca expropiación de Escavia, estamos avanzando cos mutuos acuerdos para poder finalizar esa parte, porque non podemos licitar ata que os mutuos acuerdos firmados. Están todos xa asinados e procederemos á licitación en breve. Estáse actuando tamén en interiores de aldeas, de núcleos, como pode ser en Pousada, facendo hormigonados os laterais, e en aglomerado o que é a parte central da vía. Iso mesmo se aglomerou en Aldea Grande, o acceso ao Club de Xubilados e máis cun ramalo hacia o interior da aldea, no interior de Comparada, no interior de Vilar de Reconco, e tamén se vai a proceder no interior de Guiende.